A pregunta é obrigada, onde foi Vituco hoxe? Pois Vituco foi coñecer mellor de que trata ese espectáculo que adiantábamos antes, Raposadas. Sabemos que é un espectáculo para cativos e que igual aínda nos contan algún conto. Así que imos preguntar. Boas tardes, Vituco. Hola, Paula, hola, Antón. Pois estou aquí en Pontevedra, agora mesmo dentro da Biblioteca Pública Antonio Odriozola. Eu estou con Raquel Queizás, que dentro dun anaquiño, pero vai estar aquí contando historias ás pequenas e aos pequenos. Raquel, que é actriz, monicrequeira, filóloga e, sobre todo, contadora de historias. Raquel, boa tarde. Hola, boa tarde. Contadora de historias. Sí, sobre todo, dende moi pequena tiven a sorte de criarme cos avós e así medrei cas historias que escoitaba. E hoxe o espectáculo que traio bebe moito desa tradición oral que eu escoitei, de contos de animais onde vence a intelixencia antes da forza bruta. Estiven vendo aí na túa página web, por certo, que está chulísima, calqueira que te busque, Raquel Queizás atopa, e ten un montón de información sobre ti, que és de Queirugás, que ainda nunca tal escoitei. Queirugás, que é unha carqueixa, Queiruga, da parte de Verín, do concello de Verín, é unha pequena aldea, ali arriba no monte, que eu de pequena escoitaba antes o lobo que os veciños. E como se che dou, Raquel, a ti por acabar enguedellada, non, no tema da narración oral, estas cousas? Da narración oral, como ben che dixen antes, como me criei escoitando historias, cando iba á escola, era moi tímida, como conseguía falar era contando o que me contaban a min de pequena. Entón, pois, faláballes do demo, da compaña, das señales de morto, estas cousas que falan as nenas normalmente. Daquela me apasionaba o tema e a miña abuela sempre decía que contaba verdades, non contos, decía, estos non son contos, son verdades. A medida que fun medrando, distanciéme un pouco, o típico adolescencia, e logo cando xa conseguín chegar á facultade, empecé en filoloxía, ali atopeime co teatro, pero veu da man tamén da narración, e a partir de aí combinei ambas cousas, o teatro e máis narrar contos. Ao final vai ser certo que dentro de cada galega, dentro de cada galego, hai un contacontos. Eu creo que é tan natural como respirar. De feito, se tiras da lingua a xente, aínda podes atopar historias en calquer recuncho. No tren, da igual a idade, porque me teño atopado con nenos cando vou a contar, que logo eles tamén me transmiten a min lendas que escoitaron dos avós. Entón, é un intercambio fermoso. Ti que tamén andiveches por fora, andiveches por Madrid, andiveches por outros lugares, realmente sí que notas que os galegos como que temos un poquinho máis de, non sei, de vida ou de ansias de contar, non? Máis que xente de outros lugares. É curioso, depende tamén onde te atopes, porque eu tamén andiven polo sur e alá por povos perdidos en Xaén, que parece mentira, que están na outra beira, non, da península, temos moitas afinidades tamén. A hora de entablar relación, sempre lle botas un conto. E ali me sorprendeu moito que o que eu tamén quero transmitir aquí contando contos tradicionais aos máis pequenos, que eran en Andalucía os pequenos os que contaban os contos. Tiñan a tradición oral aí moi coidada, non? Que é o que eu quero que aquí se faga tamén. Nácese ou faise un contador de historias? Hai xente que nace para contar, ten algo, non se sabe moi ben que é. A veces ven nos xenes, din, porque a mí me contaban que eu me parezo a un tío da miña avoa que contaba moitas historias que lle chamaban o contista, que xa se parecía non sei quen, como ti sales el, és cuspiriña. Hai algo. E aí logo tamén se aprende, claro, porque no fondo todos somos narradores, todos contamos sempre. E hai xente que lle pon, non se dá conta de que narrar é contar como che foi o día. Entón, dende aí, hai xente que fala pouco, hai xente que fala máis, que dá máis detalles, está en nós. E nos teus contos hai moito de verdade ou tamén moito de imaginación, e moito de... podémolos creer aí realmente ou temos que desconfiar un pouco de ti? É que, como é conto, non é o mesmo que se fora verdade, claro. Ten esa mestura. O máxico é saber cal é a parte de verdade e a mentira. Ás veces, curiosamente, o que parece máis verdadeiro é mentira, e ao revés. Mira, Raquel, ti que fas, pois que das
ensinas a xente, non, a que aprendan a contar historias en obradoiros e cousas así. Que ingredientes ten que ter unha boa historia para enganchar a xente? O primeiro, un conflito. Se non hai un conflito, non hai historia. Ten que haber lío por un marco. Claro, sí, home, sí, dese sabemos que hai moitos, pero se non hai un conflito, non hai un problema dentro da historia, non ten ese interés. Claro, e sempre todas as historias, todos os sucedidos, de feito, se contan porque algo pasou e acabou ben ou acabou mal, non? Eu tamén estou a favor dos contos que acaban mal, incluso para as crianzas, porque estou un pouco farta de tantos contos de emocións que falan dun mundo que non existe realmente. Entón, os cativos e as cativas logo non saben identificar que pasa. Os contos, como antes, eu escoitaba contos que, mellor, agora mesmo non debería haber escoitado, pero a mí me axudaron moitísimo. A miña avoa decía, se tes medo, nena, tes que entretelo. E como se entretén? Pois enfrentándote a él. E así medras máis ca él. E así vences o medo. Estásme dicindo que ti as cativas e os cativos telos aí medio horrorizados por momentos. Horrorizados non, pero sí que me gusta contarles, por exemplo, a lenda do home do saco, como me contaron a min. Sí. Sabes, con esa moralexa final de hai que ter conta. Porque fai falla. E, por desgracia, aínda fai falla. Hai que estar sempre con, pois eso, nestes contos tamén astutos de animais que onde prima o tema da fame, o de comerse uns aos outros, como te salvas de alguén que é o teu inimigo? Pois ca astucia e ca intelixencia, está claro. Raquel, agora imos te preguntar un pouquiño polas raposadas que dentro dun anaquiño aquí na biblioteca, pois as pequenas e os pequenos van a poder disfrutar, seguro que moito, pero antes, que é máis complicado? Contarlle contos aos pequenos e as pequenas ou a xente máis maior? A min gustame máis contar para os máis pequenos. Sí, porque teñen algo que é unha sinceridade bestial. Se non lle gusta, fancho saber. E cando están dentro da historia, é unha maravilla velo. Entón, os maiores temos aquel de políticamente correcto, de sabernos comportar, aínda que non che guste. Eu prefiro a xente que é máis directa, e os nenos son así. É igual que tamén che pode interrumpir un conto para contarche unha verdade moi grande que teñen. É como saber levalos, é como unha pota a punto de estourar, non? Entón, a mí me encanta, eso me alimenta. E eu creo que eso tamén lles fai que non só eu conto, sino que eles tamén me contan e hai escoita. Un traballo de domadora, casi. Domadora non, eu creo que é de xogar. É que eu creo que non deixei de ser nena. Entón, ese é o meu problema. Se de pequena xa estaba eu contando, pois é como continuar, non? Raposadas. Que son as raposadas? Primeiro, reivindicar o papel da raposa, que é un animal moi intelixente e astuto, que sempre foi moi criticado por mala. Pero non, é astuta. Antes de que a coma o lobo, que a mate un cazador, pois ela ten que buscar as castañas, non? A vida. Entón, con raposada, facer raposadas é como ti, como te chamas? Preguntas a min? Vituco, son Vituco. Vituco de Víctor, non? Entón tú farás victoradas. Farei, se fa moitas, sí. Claro, entón, raposadas igual que outros nenos, eu chamame Antonio, tú fas antoniadas, entón buscamos as trasnadas que fai cada quen, non? E as raposadas son da raposa, de como unha raposa pequeniña, esa é a historia marco lle chama, non? Como donde enfío os demais contos. Unha raposa pequena que vai buscarse a vida porque xa lle toca e todo o que lle pasa durante a súa viaxe, ata chegar á aldea, a toparse ca señora Lela que lle conta contos, a galiña lle conta adiviñas. Entón é unha maneira de achegalos ao mundo rural de antes, non? Onde os contos estaban polo ar todo o tempo. Raquel, contasnos un conto. Conto, claro que conto. Pois contaba a señora Lela que fai tempo tiña un galo que parece moi listo, e un día o galo andaba camiñando polo poleiro dicindo «Tin petán petín, eu son o galo que manda aquí», cando de repente notou que non podía respirar. Alguén mo agarrara polo pescozo. E quen era? O malvado raposo, que lle dixo «Ei, galo, que pasa? Voute papar dun bocado». «Non mesmo, non me papes». «Claro que sí, que teño fame, que non comín nada, levo 4 días». Agarda», dixo despois de coller folgos. «Se me das 4 días comerei millo, estarei gordiño. Só 4, 1, 2, 3, 4. «Vale, de acordo, pero mira, antes de marchar, como te chamas?» O galo non tiña nome. A quen lle pon nome aos galos? Empezou a pensar,
Víctor non, que é o que me entrevista. Manolo está moi visto. Ei, teño unha idea. E así lle dixo. Sí, chámome Coidado. Vaya, nome tan raro. De acordo, 4 días volto. 4 días pasaron. E o galo comeu, engordou. Estaba agardando polo raposo, pero non no chan, senón arriba, no poleiro. Chegou o raposo cheira que te cheira, non nos coitaba, nin no vía, nin no ulía. E empezou a chamar por el. Coidado, coidado, onde estás, coidado? E dixolle o galo dende arriba. Estou aquí arriba no poleiro, coidado xa cho teño, por eso non baixo. Era listo. Raquel, en que máis andas, aparte destas raposadas? Como podemos saber de ti? Onde te podemos atopar en riba dunhas táboas ou facendo algúns dos teus espectáculos? Pois, por sorte, temos uns meses aquí de bastante traballo. Me gusta moito a tradición oral, por o que comentamos antes. Teño un espectáculo do que estou moi orgullosa que se chama O Eco das Pedras, que fala dos nosos petróglifos, tamén das mouras, dos tesouros, dos nubeiros que formaban treboadas, porque me encanta achegarlle esta nosa mitoloxía ás nenas e os nenos que ao mellor alucinan con Harry Potter, que non deixa de ser un nubeiro. Entendes? É como decir, nenos, aquí tamén temos. Logo tamén teño contos sobre o tema da igualdade que tanta falta fai, sempre están dentro das meñas contadas, ese personaxe femenino forte, valente, que se enfronta. Tamén teño sobre cinema, para coñecer a nai do cinema, que é Alice Guy, que non foi un home, non foi Méliès, foi Alice Guy. Logo tamén teño contos para os máis cativos, pequeniños, para que aprendan o galego dende que nacen, con pequenas historias adaptadas a eles. E sempre estou metida en algún proxecto ou dándolle voltas a algo, o sea, non paro. Buscámoste, podente buscar quen este agora escoitándonos, pois Raquel Queizás en internet, aí chegan a ti. Raquel, moitísimas grazas por atendernos, moitísimas grazas polo conto que nos encantou, e voltaremos a falar. Pois claro que sí, moitas gracias, Vituco. Pois nada, aquí dende a Biblioteca Pública de Pontevedra, Antonio Odriozola con Raquel Queizás, que conto máis bonito nos contou. Pois Paula, sí. Antón, non vos queixedes. Fermosísimo. Nada. Sí, a verdade é que dan ganas de ir escoitar estas raposadas en directo, Sí así que sí. xa anotamos. Moitísimas grazas, Vituco. Imos agora con outras cousas.